acabamos de falar co adestrador do Club León. Veñen de perder por un en Zuasu, vos vides de perder por máis puntos, no, ademais dun equipo que todos pensábamos que ibades a gañar no campo do último, a primeira vitória contra o Porreño. Sí, é un equipo que había perdido os últimos partidos de moi poucos goles, entrou mellor no partido, sacou unha diferencia ao principio considerable, non fomos quen de remontala. Por que pasa iso con un equipo que está baixo? Confianza? Sí, quizás un exceso de confianza, cando te ves somos un equipo moi novo, de xente moi nova, e cando te ves abaixo no marcador entra unha ansiedade por querer facer remontar rápido, non fomos quen de facelo. Aquí hai un muro de contención, ¿no? A cancerbeira do Club León, ¿no? Da selección nacional, vai ao mundial, infranqueable para hoxe. Que método teis? Temos que conseguir situaciones de goles moi claras. Está claro que hoxe si lanzamos en situaciones esforzadas tengas de gañar, con Silvia Navarra, mellor porteira da Liga, é unha xogadora que non fai falta calificala, é unha xogadora internacional absoluta con moitísima experiencia e que nos enfrontamentos directos con ela xa nos demostrou que se chegamos igualados ao final que vamos a ter problemas, co cal temos que estar moi concentrados nese sentido.